O que parecía que ia ser un pleno tranquilo foise complicando sobre a marcha. O expediente da modificación de crédito foi un dos puntos principais. En total, unha modificación de 669.000 euros que serán destinados aos programas de emprego, aos proxectos europeos e ás débedas que deixou o anterior goberno. Para hacer frente a la reclamación patrimonial de una obra de 2009, es decir, del anterior gobierno, y es decir, para pagar deudas heredadas, cuestión que no es ninguna novedad porque lo hemos tenido que sufrir en bastantes ocasiones, pero que en este caso se trata de intereses de demora, de costas y de certificación final de una obra de campo de fútbol y edificación anexa en el concello da Estrada. E mentres o Partido Socialista criticou a mala xestión do anterior goberno, nesta moción o Partido Popular optou por absterse. Eu, señor Font, a nós nin aos presentes nos fai falta tanta xustificación nin referencias ao pasado. Si tan mal o fixo o anterior goberno da Diputación no tema da certificación ou do expediente do campo de fútbol da Estrada, vostedes non foron capaces de resolvelo ata 5 anos despois. Iso sí, a pesar das discrepancias, o voceiro popular volveu a tender a súa man ao goberno. Eu creo que se o Partido Popular chega neste momento cun equipo renovado e volvo a tender a man nesta intervención para seguir chegando a acordos se os conseguimos entre ambas forzas políticas, pois benvido sexa para todos os concellos e todos os veciños da provincia de Pontevedra. Finalmente, a moción da modificación de crédito foi aprobada co apoio dos nacionalistas. En total, 669.000 euros que serán financiados por baixas outras partidas e con aforro propio.